Cando a veces eu digo que Galicia é sorprendente e que non hai un solo día que non coñezas e aprendas algo novo, e así é cada día máis dentro do convencemento personal. Esta maravilla que tendes atrás de min, conocida como a Freixa de Salcedo ou a ferventa de Salcedo, está no barrio de Salcedo, outra vez Salcedo, na Graña. Eu non tiña coñecemento de ela para nada, e tomando un agua na taberna do Suído, casi por decir de alguma maneira, agora xa como centro de operación do Arco da Vella. Maximino, un veciño daqui, me dixo: hai unha ferventa buenísima. E claro que boa, é impresionante. Aquí a tenes. E eu agora vou facer fotos e xa sabedes. Podedes seguir logo en www.xarcodavella.com. ¡Hasta logo!